principal é sabido por calqueira de nós que estamos aquí que non son doadas ninguna das dúas profesións e é precisamente desa fortaleza que requiren ambos traballos do que realmente estamos feitos os que tivemos a sorte de criarnos nesta comarca. Por iso, dende lonxe, cando algunha vez as forzas saqueaban ou cando soaba o despertador para comenzar a primeira sesión de adestramento do día e o corpo non respondía e non quería, era moi recurrente en mí pensar que moitas mulleres da miña comarca que xa levaban despertas desde 6 da mañá para ir a traballar a fábrica, sabendo que ata 5 da tarde posiblemente non regresarían aos seus fogares, onde tenían que exporse a cuidar, a limpar, en definitiva, a programar as súas vidas para que todas as pezas do puzzle encaixaran. Así que, con vosso permiso, neste simple do perdón, a mí gustaría me facer un reconocimiento especial a todas elas. Así que me gustaría que lle déramos todos un aplauso ben forte ás loitadoras